En agosto do ano pasado, a escena musical pontevedresa despedía un dos seus incondicionais. Dani Moure falecía aos 44 anos de xeito inesperado. Hai persoas que deixan pegada nas cidades e hai persoas que, ademais, deixan pegada nos corazóns e na xente. Dani Moure era unha persoa que deixaba pegada nas cidades e sobre todo nas persoas. Unha pegada que os que foran os seus compañeiros queren converter nun legado. Por iso, o vindeiro 4 de maio, o paseo Rosalía de Castro nas Palmeiras encherase de blues e rock and roll. O 4 de maio tamén era o seu aniversario. Entón, houbera cumplido 45 anos, que parece así un fito de vida para moitísima xente, seguro que o houbera sido para el tamén. Así que mellor que nos xuntemos para poder facerlle o mellor regalo posible, que é subir nada máis e nada menos que en torno a 50 músicos e músicas enriba dun escenario para levar a festa o máis arriba posible. Así celebrarán a vida de Dani Moure cunha festa aberta a todos os públicos, gozando da mellor música. A poner en valor la cultura musical, la mejor cultura musical, que es la cultura musical de los años 60, 70, que particularmente le gustaba mucho a Dani. Espero que esto se repita cada año y se convierta en un festival cultural de referencia en toda España. Ademais de contar coa colaboración do Concello de Pontevedra, a asociación sen ánimo de lucro Nothing But The Blues puxo en marcha un crowdfunding para recadar fondos para levar adiante este festival. En menos dunha semana conseguiron superar o obxectivo de 5.000 euros que se marcaran.